O Noia Feminino cae unha casa ante o Victoria B, as brancas adiantáronse adiantaronse no marcador, pero as coruñesas remontaron para levarse o triunfo por 1 a 4. Os resultados seguen xen acompañar o Noia Feminino. Esta fin de semana disputouse a 18ª xornada da primeira División Galega Arzúa Ulloa, na que as noiesas se medían na casa o Victoria Club Fútbol B. Foi un partido igualado, no que as visitantes tiveron que remontar para anotarse o triunfo no anexo do Julio Mato. Os primeiros compases foron de recoñecemento do rival, xa que o Noia precisaba puntuar para soñar coa loita pola permanencia e o tiña que facer ante o sétimo clasificado. A igualdade marcou o inicio do duelo e, conforme pasaban os minutos, foronse creando as primeiras ocasións, aínda que non levaron moito perigo en ninguna das dúas áreas. Consumironse os primeiros 45 minutos co 0 a 0 inicial e o paso por vestiario revitalizou os dous equipos. Sen embargo, o primeiro en golpear foi o Noia, que se puxo por diante no marcador no minuto 57, grazas ao tanto de Sandra Dosil. A alegría local durou pouco, xa que apenas 4 minutos despois o Victoria puxo o empate. Os dous equipos buscaban o gol que os puxera por diante e chegou no 74 para o lado visitante. As coruñesas aproveitaron dúas ocasións máis que tiveron para poñer o definitivo 1 a 4 con dous tantos seguidos no 88 e no 89. Nova derrota o Noia que se vai de Valeiro o parón polo entroido. As brancas seguen a pechar a clasificación ou sumar seis puntos nas xornadas disputadas, aínda que a zona de permanencia segue a 10 puntos. A fin de semana, o 7 de febreiro, as noiesas regresan a competición cun partido moi importante, o duelo cun rival directo. A te Santiago son antepenúltimas e marcan a zona de descenso.